nos misterios que hai neste mundo está a nena ou neno de María Canosa, é nena ou é neno? Son misterios. Como se pode saber? Virado alén ou será do aquel? Como fixeron para metelo aí? Os que fan barcos en botellas dentro da botella, non? Está o barco dentro da botella. Pois que fan? Méteno así, aplastado, e depois con cordelillo tiran e desplegan. Non sei se Alejandro, teu marido, fixo o mesmo. Xa me estou empezando a preocupar. Porque ese barco pode sair da botella. Non, hai que escachar a botella. E a botella serei eu, digo eu. Tes unha cremalleira, ti para... Pitará como un forno. Xa está. Pero que non te escachen, Da igual, tanto ela como o marido son enxeñeiros de camiños e saben destas cousas moito. De estruturas saben moito. Algo inventaremos. Algo inventaremos. Desvelaremos algún día a dúbida, Jorge. Supoño que sí. Algún día, digo eu. Porque xa empeza a ter, bueno, ten un modeliño xa ela un pouco así, sabredes cando sai, cando rematamos aquí, vedes, fixamos cando se pon de pé, sai descalculando, más ou menos. María Canosa faise de rogar, mentres nós continuamos co primeiro falar.